Esa aí é a única que falta. Vale, controla que... Sí, xa o que... Si non se lle dou ao rojo ao chisme, si non xa vexo. Non pasa nada. Boa tarde. Damos comezo a esta sesión plenaria ordinaria do mes de marzo. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 26 de febreiro de 2026. Alguna alegación? Punto segundo da orde do día, aprobación dun novo regulamento orgánico municipal. Bueno, despois de un período de negociacións, o luns aprobouse un texto consensuado polas tres forzas políticas, pero posteriormente o BNG presentou unha emenda a este texto. Es que darlle lectura a emenda, señora Rey. Bueno, antes de nada quero decir que por fin, despois de 3 anos, se presenta a pleno a proposta de aprobación do Regulamento Orgánico Municipal, algo que estaba no pacto entre o de gobernabilidade entre o PSOE e o BNG e que iba a ter unha extensión máxima no tempo de 6 meses. Pasaron 3 anos e despois de unha larga insistencia para negociar, por fin se trae o ROM. O BNG, posteriormente, a Comisión Informativa presenta unha emenda, porque nesa Comisión Informativa se dou un caso que, pensei que no ROM que traemos a aprobación iba a estar incluído e revisando, pois, faltaba. Entón, presentei unha emenda, pero ao informe de secretaría enviado con posterioridade, donde informa favorablemente
pola emenda, pero propón un novo texto, porque a redacción podía traer a comisión. E como, bueno, me parece correcto todo o que sexa para clarificar, aclarar e que quede todo claro. Non teño nada que decir, vou a ler directamente a emenda que propoñen dende Secretaría para incluíla no ROM. Entón, entendo que retira vostede a súa proposta inicial e presenta como súa a proposta que realiza a Secretaría, a redacción que propón a Secretaría. Modifico a redacción e acepto a proposta da Secretaría porque entendo que a hora da redacción, pois efectivamente, queda máis claro o obxecto da emenda e entonces vou a ler a emenda que propón a Secretaría e que acepto porque simplemente o único que cambia é a redacción. Debate, bueno, no punto 1.3, debate e votación das enmendas. As enmendas serán obxecto de debate e votación con carácter previo a proposta, ditame, proposición ou moción. Non obstante, no caso das enmendas a unha moción, só se someterán a votación si previamente son aceptadas polo propoñente desta e non se votarán de xeito separado, senón que unha vez aceptadas, entenderase incluída no texto da moción que se somete a votación. No caso das enmendas a totalidade, votarase primeiro a proposta, ditame ou proposición e de non prosperar, someterase a votación a emenda a totalidade. Non se admitirán emendas a totalidade a unha moción. Rematada a votación, a Presidencia declarará o acordado. Co cal, bueno, creo que queda bastante máis claro que o texto que presentou o BNG. Quero dicir que o texto que presentou o BNG está baseado precisamente no regulamento do Parlamento de Galiza e tal cual decía así, simplemente coas emendas aceptadas polo propoñente daquela, era a aclaración única que facía, por iso presentei a emenda en ese texto. Pero bueno, me parece correcto, aceptamos a proposta de Secretaría e esa é a emenda que se trae ao ROM por parte do BNG. Moitas grazas. Partido Popular. Boas tardes a todos e todas. Pois nada, estamos hoxe xa no desenvolto nunha resolución dun ROM do ano 97 que se modificou no ano 2007, pois en este caso, pois, despois de diversas reunións nas cales hubo debate, discusións, cesión por parte de distintos grupos, uns máis que outros, porque a intención, neste caso do Partido Popular, era de chegar a un entendimento, de actualizar un ROM bastante antigo e creo que máis ou menos se chegou a unha resolución que vamos a apoiar todas as formacións con diálogo e con cesións. Un documento vivo, tan vivo que sin haberse aprobado se trae a raíz do que pasou o lunes na comisión, se trae unha emenda e a cal nós tamén consideramos que é bo traela para evitar no futuro calquer tipo de problemas e nada máis dicir que o Partido Popular vai apoiar tanto a emenda como o texto final. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. En parte do grupo de goberno, debo dicir que efectivamente traemos unha proposta que estaba consensuada, pero certamente esta emenda rompe precisamente ese consenso, porque modifica un texto que viña consensuado e, por tanto, isto xa non forma parte dese consenso. É dicir, isto terían que telo presentado na comisión correspondente, que foi o luns, e non votar un dictame o luns e automáticamente o mesmo luns presentar fora xa da comisión unha emenda que o modificaba simplemente porque o que aconteceu foi que se emendou un texto do BNG. O sea, o BNG presentou unha moción, en este caso contra as consecuencias da guerra de Irán, o Partido Socialista emendou esas propostas e como a concelleiro do BNG non estaba de acordo con esa emenda, pois entón prefiere cambiar directamente as normas do xogo, modificar o rol de forma unilateral, agora vexo que é en connivencia co Partido Popular e reventar, digamos, o acordo que tiñamos para a aprobación dun novo ROM. Por tanto, esta emenda non foi consensuada co Partido Socialista, creemos que non é necesaria, que toma como referencia, ademais,
un regulamento que non é dun concello, que é do Parlamento de Galicia, porque realmente, se podemos ler, se quere a súa proposta inicial, Non ten ningún problema. dice, a súa argumentación é baseado no regulamento do Parlamento de Galiza, que no seu título 9 das proposicións non de lei, no seu artigo 162, di a proposición non de lei será obxecto de debate no que poderá intervir tras o grupo parlamentario, etc. Non, quer dizer, isto é un concello, aquí non temos proposicións de lei, nin non de lei, porque isto non é unha institución que existe. Por tanto, creo que tomar eso como referencia, vexo aquí a inestimable axuda do señor Rodríguez Conde, evidentemente. Para nada. Entón, Non dé por certo cousas, nin dé... Déxeme No, rematar, señora... porque está divagando. Déxeme rematar, señor Rey. Está divagando. Non ten a palabra. Eu lle argumento e despois vostede o que considere. O que lle digo é, toma como referencia un regulamento que non é dun concello, vale? E creo que é innecesario, simplemente matizar. As reglas son iguales para todos. O que non se pode pretender é, cando se modifica un texto, utilizando as normas que todos nos damos, se modifica un texto, pero a vostede non lle gusta, entón quero cambiar a norma. E o resto non, o resto, se nos enmendan un texto, temos que aceptarlo. Creo que isto é algo demasiado informal para o que se considera un grupo político serio. Entón, a postura do Partido Socialista a este respecto desta moción é votar en contra. Porque, insisto, rompe o texto consensuado anteriormente. E, se queren, facer outra quenda. Sí, por suposto. Primeiro, deixe de divagar, deixe de dar por feito cousas que se inventan, que dá por supostas e que considera que é así, porque o utiliza ademais como arma arrojadiza sobre algo que, sinceramente, tampouco tería maior problema, nin tería maior tal, porque as forzas políticas poden chegar a acordos entre sí, independentemente de que políticamente estén nas antípodas. Pero non foi así. Se fora así, eu non tería ningún tipo de problema en recoñecelo. Pero non foi, está divagando, está mentindo e está afirmando cousas que non pasaron. Simplemente porque vostede considera que así, pois queda como algo peor. Non sei, é igual. De todas formas, vou utilizar as súas mesmas verbas que pasaron na comisión informativa, e é, non lle gusta a democracia. Porque calquer texto, e baseados no RON, por lo que ahora mismo nos temos que regir, un partido político, independentemente do proceso onde este a moción ou que se presente, se poden presentar enmendas. Empecé a miña intervención dando a explicación de por que presentei esa emenda o luns despois da comisión informativa. E vou a seguir matizando a razón, porque unha cousa é facer enmendas a un texto que pode ser consensuado, que vai a afectar ao funcionamento do Concello e demais, como neste caso é o RON, e outra cousa é utilizar un tecnicismo e un vacío, porque realmente foi a criterio da secretaria, porque no RON non especifica en ningún momento nin que esa emenda teña que ser aceptada por uns ou por outros, ou se teña que votar dunha maneira de outra, foi a criterio da secretaria, é dicir, utilizou un tecnicismo para modificar unha proposta que presenta un partido político. Se a vostede esa proposta non lle parece asustada, non lle gusta, non lle parece incompleta, lle parece que pon demais é unha moción sobre algo que está ocorrendo. Se ao Partido Socialista non lle parece correcta a moción que presenta o BNG, o que ten que facer é presentar unha moción propia con outros acordos diferentes que a vostedes se lle asusten pois no que considere máis oportuno. É unha moción que presenta o BNG por unha, en este caso, por a guerra, era algo moi concreto, que xa na comisión dixen que os acordos seren esos porque é o criterio, e baixo o criterio polo que o BNG presentou a moción, entón non iba a aceptar unha emenda a gusto del consumidor do PSOE. Por que non? A vostede non lle parece correcto? Vote en contra desa moción e presente vostede outra que se adecue máis e satisfaga as súas prioridades e o seu límite que vostede se poña nas cousas. Entón, non estamos falando do mesmo. É unha proposta sobre algo moi concreto que presenta un partido determinado.
nunhas circunstancias determinadas e que quere chegar a un punto determinado. Se non lle parece correcto, vote en contra e presenta a súa. Pero vostede utiliza un tecnicismo para, aproveitando a proposta de un partido político, modificalo a conveniencia do que lle apetece a vostede nese momento, porque considera que é máis así, porque é máis aceitado, pois porque neste momento está o PSOE en Madrid, ou porque vostede saberá a razón, me dá igual. A historia é que esta é unha emenda a un RON que efectivamente foi consensuado, un RON a proposta do BNG, que, repito, estaba no acordo de gobernabilidade e tiña unha directriz máxima de tempo de 6 meses, pasaron 3 anos, unha negociación que tivemos que forzar por todos os medios, que efectivamente se fixeron cesións, todo o mundo fixo, se discuteu, se plantexou e, ademais, estuvo presente en todo momento a secretaria para que pudera decir e dar a súa opinión técnica sobre o que se podía ou non se podía modificar, ou cal era a mellor maneira, pero, efectivamente, esta cuestión desta emenda é algo tan específico que por que o BNG baseou no réximen de organización do Parlamento? Porque é unha administración superior. Efectivamente, aquí non se legisla. Afortunadamente, vendo como responde a persoa que está sentada en esa cadeira, afortunadamente no Concello non se legisla. Pero, se unha administración superior admite e respeta o principio das propostas que presenta cada un dos partidos políticos que forman parte do Parlamento de Galiza, entendemos desde o BNG que unha administración que está por debaixo, inferior na escala administrativa, debería tamén ter ese respeto. E por eso vai esta emenda. Gracias, señora Rey. Señor director, Eu, ¿quieren añadir algo? sí, por añadir un poquinho máis. Isto é un exemplo claro do que pasaba cando nos reuníamos propoñíamos aos diferentes grupos alguna idea. Eu creo que é un momento, porque non vamos a aprobar agora hoxe o texto definitivo dentro dun mes, traer este tipo de incidencias que ao final vai nos facer modificar unha serie de cousas. É un momento, surxiu do que aconteceu o lunes, non vemos ningún problema para que se poida introducir. De feito, aproveito a situación de que se me dá a voz de palabra e darlle as gracias aos servicios de secretaría que estuvo ali traballando conjuntamente, dando a súa opinión, vendo terciando para que en algún momento chegáramos a un acordo, e tamén agradecer, o mismo que se en algún caso hai que reprimirlle ou recriminarlle, tamén será o caso, pero neste caso hai que agradecer a súa labor de estar ali, a parte da súa parte técnica, tamén unha parte de querer que chegáramos todos a un moi bo acordo. É un momento, surgiu de unha circunstancia, non vemos ningún impedimento para aprobarla. Vostedes son libres de facer o que queiran, e por facer tamén un ápice tamén o que dicía BNG, quería saber, me gustaría, e direi yo co tempo, as mocións que votan máis a favor do BNG se o PSOE ou o Partido Popular. Eu creo que é o Partido Socialista, sen dúbida. Eu creo que seguramente, por eso que rompe un pouquinho o que vostede... Bueno, eu creo que é un texto que contempla o que queríamos a día de hoxe, que posiblemente dentro de un ano haya que cambiar ou antes con alguna circunstancia. Repito, vamos a votar a favor do texto definitivo e vamos a votar a favor da emenda presentada. Bueno, sen ánimo de polemizar, señora Rey, vostede dice que o Partido Socialista na Comisión utilizou un tecnicismo, o sea, presentar unha emenda. Fai moita gracia porque vostede o que está facendo aquí é presentar unha emenda, entón, se o fai o Partido Socialista... Non dixen por presentar unha emenda, perdón, non modifiques. Dixen por un tecnicismo, porque a decisión de votar a emenda sin eu aceptala foi por decisión de secretaría, non porque no régimen de organización municipal aprobado respete os turnos. Non, respete vostede, me está incribando e estou contestando. Non ten a palabra. Vostede fixo a súa intervención, o señor Rodríguez Conde fixo a súa intervención,
ninguén os interrompeu e agora está o alcalde utilizando a súa quenda de palabra. Pois non minta. Vale, non, mire, é que non pode intervir. Vale, non ten a palabra. A secretaria non impuxo nada naquele momento, non foi o criterio da secretaría, é o criterio do que establece o regulamento orgánico municipal que está en vigor. Por iso, Pois onde o que o facer, pon? señora Rei, vamos a ver, que parte non entende de que non ten a palabra? Que É que parte está non entende? mentindo. Non estou mentindo. En donde Sí, pon no señora ROM Rei. actualmente Señora en Rei. vigor eso. Señora Rey, por favor, respete as quendas de intervención. Vale? Pois non minta. Esa foi a cuestión. Houbo que se Non. votou a moción, posteriormente se votou, se non recordo mal, a retirada da orde do día desa moción que traía o BNG e, como iso non prosperou, a continuación se votou o texto, non? E pasou como dictamen. Eso foi o procedimento e non pasou, porque non foi algo específico dese día. Xa se teñen aprobados neste pleno textos enmendados, por certo, enmendados Aceptadas as incluso emendas. enmendados polo Partido Popular e o BNG, a textos que propoñía o grupo de goberno. Aceptadas E o as grupo de emendas. goberno en ningún momento dixo vamos a cambiar o ROM porque non queremos que ninguén nos Aceptadas modifique as as cuestións. emendas. Entón, se vostedes lle fan a unha proposta do grupo de goberno, nos o aceptamos porque estas son as normas que nos demos, perfecto. Agora ben, se lle modifican unha proposta ao BNG, entón hai que cambiar o regulamento. No, Claro. non minta. Esta é a cuestión. Entón, a Non democracia minta. a vostedes me parece que lle gusta según como lle ve. Non Esa é a minta. impresión que eu teño. Non minta. Acordo. Pois non falemos de impresión e falemos de datos Sí, reales. eu podo dar, En donde señora está Rey, recollido señora no ROM Señora actual o que está decidido. Señora Rey, eu podo dar a miña impresión como vostede pode dar a súa, Sí, sí, calquera claro. membro desta Pero que non se pode mentir. pode dar a súa. O que non se pode mentir. Entón, Porque eu te estou preguntando vistas donde as pon posturas- no ROM o que está decidido. vistas as posturas, bueno, aí xa está a Secretaría que foi quen determinou que eso había que facelo. Ahora no llevo momento todo ese como xeito. secretaria. Está Es claro. que vamos. Entón, son as normas que todos nos damos. Sí, sí. Sí. Vistas as posicións de cada grupo, Sí. procedemos entón a votar a emenda, A emenda. insisto, co texto que propuxo a Secretaría no seu informe. De acordo? Votos a favor da emenda, votos en contra, ninguna abstención, por tanto queda aprobada. Entón, se non me equivoco agora, temos que votar o propio texto ou a emenda que se acaba de aprobar agora mesmo. Non sei se queren facer alguna aportación máis sobre o que é o texto do ROM. Pois sí, eu quero facer unha aportación de que por fin se regula a participación cidadá no pleno, que creo que é o punto, aparte da actualización e todos os aspectos legais que estaba atrasado o régimen de organización municipal, o punto máis importante é a de participación veciñal no pleno. Ese é o punto máis importante deste régimen de organización municipal que previsiblemente se vai a aprobar. É a novedade, por decir, a novedade máis salientable deste ROM, que será a participación de maneira regulada e ben, aparte, creo que fora vostede quen había mencionado eso na negociación, pois regulada, creo que podemos decir que esa é a novedade con respecto a este ROM novo. Sí, bueno, é un texto que está, digamos, actualizado con toda a normativa existente, que se toma referencias a outros regulamentos orgánicos que están funcionando ben, e creo que, efectivamente, a participación veciñal ten que ter, efectivamente, regulada e canalizada, pois ten que ter cabida tamén pois, nestas sesións plenarias, se así se considera, non? Así que, bueno, a este respecto, nada, creo que os grupos estamos todos de acordo, tomamos isto por consenso, salvo esa cuestión que debatemos anteriormente, pero, evidentemente, pois, o grupo de goberno, o Partido Socialista, tamén votará a favor. Sometemos, por tanto, este texto a aprobación, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. Punto terceiro da orde do día. Moción presentada polo BNG relativa á condena da agresión militar contra o Irán en defensa da paz e do dereito internacional. Por aclarar, esta é precisamente a moción
da que falábamos antes e que dou lugar precisamente despois a modificación de, bueno, a emenda que votamos anteriormente que modifica o ROC, non? Esta en cuestión é o dictame da comisión correspondente que incorpora a modificación da emenda que se aprobou por parte do Partido Socialista e que modifica o punto terceiro das propostas de acordo e suprime o punto cuarto das propostas de acordo. Non sei, señora Rey, se lle quere dar vostede lectura. Eu o que vou a propoñer é a retirada desta moción, posto que o título do punto 3 do Pleno da Corporación Municipal do 26 de marzo di: moción presentada polo BNG relativa á condena da agresión militar contra o Irán en defensa da paz e do dereito internacional. E a moción que pasou a este pleno para ser debatida non é a que presentou o BNG. Polo tanto, o BNG retira ou pide a petición de retirada deste punto do orde do día. Vale, pues entón... Bueno, pode ser debatido, obviamente, sobre esa retirada, non? Sí, non sei. Esa postura do BNG, retirar esta Partido Popular. Si a propoñente dice retirar a moción, nós vamos a votar o que creemos que é consecuente. Van a votar a favor. Cando sea a hora do voto, vostede pide e nós levantaremos a man. Bueno, eu solo por recordar, o Partido Popular na comisión na que se tratou isto, abstívose nesa votación. Oído, algo me dice que pode ser que o Partido Popular cambie o sentido da votación e agora vota a favor, de retirado. Adiante. Vostede sabe que o Partido Popular sobra, porque en todas as comisións sempre decimos que nos reservamos o voto para o pleno. E como esa figura, se non que o diga a secretaria, que sempre está presente, sempre digo o mismo, nos reservamos para o pleno. Como non existe esa figura, nos estemos. Así que agora é cando vamos a votar. Sí, no, o todo o contrario. Vostedes fan para a proposta en sí, pero vostedes se abstiveron na retirada, cando propuxo a retirada da moción. Totalmente. Eso non era unha proposta para o pleno. Sí. Non lle queda dar a volta. Eu sei unha pregunta antes de votar. Me quixera que aclarara a señora secretaria se o que se vota na comisión informativa é vinculante para o pleno. Non, xa lle digo que non. Pois entonces é que pleno tras pleno vota en caro que aquí cada grupo vota en comisión informativa. Na comisión informativa o que se vota é se aceptas ese punto para que vaya a pleno. Nada máis, non se cuestiona se estás a favor, se en contra, se te vas a abster, se tes algo que decir ou non. Entón, faga o favor de deixar de confundir a cidadanía cada vez que se trae algo aquí e estar embarañando co que se votou na comisión informativa. Por favor. Señora Rey, por vostede ten favor. un problema importante. Primeiro, que vostede está acostumbrándose de forma bastante errónea a intervir neste pleno cando lle dá a gana. O primeiro que ten que facer é pedir a palabra, porque agora mesmo non a tiña tampouco. De acordo? Que a vostede non lle queda claro que quen ordena o debate aquí no pleno é o presidente deste pleno, que é o alcalde. Vale, así que lle pido, por favor, antes de chamarlle a orde, que manteña a compostura e respete as quendas de palabras. Xa lle dixen 2 ou 3 veces neste pleno. De acordo? Segundo, eu son libre, como calquera outra membro desta corporación, de recordarlle o que votan en comisión cando eu considere oportuno. Outra cousa é que a vostede non lle guste. Eu lle digo, eu lle recordo, porque é que a comisión non é pública, se celebra a porta pechada. Entón está ben que a cidadanía saiba que votan unha cousa en comisión e despois veñen ao pleno e votan outra. Claro, eso para min é importante. E sigue confundindo a cidadanía co seu... Eu lle digo, aquí se votou na comisión isto, e agora veñen ao pleno e votan outra cousa. Bueno, eu o digo, quero dicir, é certo, sí, totalmente. É vinculante o que se... Usted fixa a pregunta, é vinculante o que se vota na comisión ao que ven ao pleno? Claro que non. Pero a mí me extraña que o Partido Popular se absteña e non lle vote a favor de que pode retirar da orde do día a súa proposta e que agora no pleno, de repente, lle vote que sí e pode retirala. A mí, pois, como considera, me resulta, pois, chamativo, como mínimo. E isto non é o dereito de decirlo. Ahora, como vostede pode argumentar o que queira e efectivamente, e vostede en ningún momento me escoitará decir que vostede non é libre de decir o que queira. O que estou dicindo é que deixe de confundir
a cidadanía cando di as cousas. Non confundan. Porque está dando a entender que se cambia o sentido do voto. E unha cousa é votar na comisión para que as propostas veñan a pleno, e outra cousa é que se vote no pleno, si queres que se aprobe, si non, ou si te abstés. Son cousas diferentes. E cando vostede fai esa correlación, está facendo con intención clara e con alevosía de confundir a cidadanía. E está dando a entender que lo tengo hipnotizado. No, mas Dende a comisión hasta o pleno, hipnotizo do Partido Popular para que cambie o seu sentido de voto. Voume presentar a Xunta, a ver se tamén ali lle cambia o sentido de voto ao señor Bradal. En fin, o Partido Popular si quere. Sí, por alusións. Volvo a decir outra vez, en todas as comisións facemos o mismo, señor alcalde. Non é que esta fora algo distinto, é que en todas as comisións o Partido Popular se reserva o voto para o pleno. E sempre nos estemos. E se digo algo que non é certo, quero que o secretario que está aí diga se é así ou non. Se o Partido Popular en todas o fai. Por sistema xa te digo que sí, normalmente se abstén. Pois logo, Claro que sí. non lle pode extrañar porque está dicindo eso, está xogando eso. Pode facer o que queira, claramente. Eu creo que a verdade só ten un camiño e en este caso, pois nós, o que sempre lle digo, nós nos abstemos, nos reservamos para pleno. Como esa figura non existe, nos abstemos. E despois no pleno é cando votamos a favor, en contra ou non volvemos a abster. Mire que iso me parece regular, porque eu recordo que nesta comisión vostede pideu que se repetira a votación para votarlle a favor de retiralo da orde do día. Se acorda deso? O que me acordo é que... Por iso acordo, pero... No, espere. Mire, o mismo que lle está pedindo a concelleira do Benegar, tamén yo pido. Se teño o uso da palabra, non me pode estar cortando. Tiño eu. Non, tiña eu, señor alcalde. Eu lle estaba insistindo en eso. Vostede se abstivo e despois, acto seguido, dixo, pois entón repetimos a votación. Diga todo, porque hubo un momento aquí de que parecía unha película de Woody Allen ou de que cada un dicía unha salvajada, e eu dixo, vamos a parar un momentiño, traer a coherencia e dicir, vamos a ver, se a persona, o partido que trae a moción a quere retirar, pois que me parecía algo aquí, un debate, vamos, non é de absurdos, pero un debate bastante que non tiña ningún camiño positivo. Pero que lle digo a verdade. Hoxe, con esta enmenda que se aprobou anteriormente no ROM, se vai a solucionar ese problema. Vale, perfecto. Pero, porque quede claro, vostede se abstivo na comisión e da que despois quería volver a repetir a votación para votar a favor. A que sí? Non lo sabe porque non votamos. Pero a que Non fixo lo sabe porque non a que votamos. fixo a suxerencia de repetir. A usted sí que... Fixo, señor Rodríguez Conde, Sí, fixo sí, ou sí, non sí. fixo esa petición de repetir a votación? Preguntei. Non fixen a petición. No, bueno, Preguntei. igual a secretaria, non sei si Preguntei. pode decir eso. Preguntei. Vostede dixo, pois que se repita a votación, foi o que dixo. Estábamos aquí falando, levábamos 10 minutos falando de Irán, en vez de falar de Padrón, en vez de un debate que a concelleira non tiña salida e vostede tampouco. Non fala, non se preocupe, home. A verdade vai salir pouco a pouco. Xa vamos demostrando como é cada un. Bueno, sí. Xa non me acordo como íbamos, entón. Bueno, que vostede quere votar a retirada. Bueno, pois moi ben. Sometemos entón a retirada da orde do día da moción do punto terceiro da orde. Votos a favor da retirada. Votos en contra. Moi ben, pois procede entón retirar este punto da orde do día. Punto cuarto da orde do día. Moción presentada polo BNG relativa á optimización do transporte público. Ten a palabra para defendela a concelleira do BNG, a señora Rey. O transporte público é un mecanismo esencial para vertebrar o territorio e minimizar as diferencias que existen entre os distintos concellos e comarcas do país. É tamén unha peza chave para avanzar cara a un modelo de mobilidade no que dependamos menos do coche particular e máis do transporte colectivo.
Mas para poder cumprir estes dous obxectivos, a vertebración do territorio e a articulación dunha alternativa real e efectiva de mobilidade, é preciso contar con conexións de transporte adaptadas ás necesidades e á dispersión da poboación nos distintos concellos. Na área de transporte metropolitana de Santiago de Compostela son moitas as eivas que as persoas usuarias levan anos denunciando e que dificultan o acceso ao transporte público, ben pola escaseza de frecuencias, ben pola saturación de algunhas liñas. Aínda que existen problemáticas singulares en cada un dos concellos, as demandas das persoas usuarias respecto ao aumento de frecuencias, do cumprimento dos horarios, do estado dos autobuses ou da situación das paradas son reivindicacións que se repiten en todas as localidades. A isto debemos sumar problemas evidentes como a falta de paradas, de frecuencias e a escasa conexión co transporte ferroviario. No caso do noso concello, as 5 parroquias de Padrón non están comunicadas entre sí, nin co núcleo urbano da localidade, principal polo da actividade administrativa, sanitaria e social, nin tampouco coa estación de tren da Matanza, coa estación de autobuses de Padrón, nin coa estación de autobuses da Barbanza situada na esclavitude. E as 3 estacións existentes no concello tampouco están comunicadas entre sí, o que dificulta enormemente a organización do transporte cara aos principais destinos máis habituais: Santiago, Vilagarcía, Pontevedra, Rianxo ou Bouto, así como cara a outros puntos de interese como Bertamiráns, Noia ou a Estrada. Compre destacar tamén que Padrón conta con 5 polígonos industriais de grande peso empresarial que carecen de calquera medio de transporte público. As reunións da Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitano poderían ser unha boa oportunidade para revisar a planificación do transporte na área de Santiago de Compostela en orde a mellorar a conexión dos distintos concellos entre sí e coa capital. Resulta fundamental que os horarios sobre os que se planifica o transporte público permitan cubrir as principais horas de acceso aos centros de traballo, os centros educativos e centros sanitarios e que as rutas sexan áxiles, de forma que optar polo transporte público non implique empregar ata 3 veces máis tempo do que ocuparía o mesmo traxecto nun vehículo particular. A planificación de rutas e frecuencias debe ser pensada de forma integral como ferramenta de vertebración do territorio, adaptada á realidade e ás necesidades de mobilidade da poboación da área de transporte metropolitano, garantindo que as conexións intracomarcais e mesmo dentro do propio concello funcionen como nodos de intercambio entre distintas liñas e modalidades de transporte. E por todo exposto con anterioridade que presentamos a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno do Concello de Padrón a convocar unha reunión co conxunto da Corporación Municipal para realizar unha valoración das eivas e necesidades do transporte público no noso concello. Trasladar o nome da Corporación Municipal da Xunta de Galiza a necesidade de reformular a oferta actual de transporte en Padrón, de forma que se garanta unha cobertura suficiente do transporte interurbano nas horas chave para facilitar o desplazamento a centros de traballo, centros educativos e centros hospitalarios. Revisar a configuración das rutas de transporte de maneira que optar polo transporte público non implique alongar excesivamente os traxectos que se percorren en moito menos tempo en vehículo particular, convertendo así o transporte público nunha alternativa real ao vehículo privado. E segundo, instar a Xunta de Galiza a realizar unha avaliación detallada da situación do transporte público no Concello de Padrón e da súa relación coa área de transporte metropolitano de Santiago, co obxectivo de avanzar nunha planificación global do sistema de transporte. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. Moi ben, respecto a esta moción, pois, dicir que estamos de acordo con algún dos puntos que vostede trae aquí, con outros pois, temos alguna discrepancia. O propio plan do transporte de Galicia pois, está modificando, polo coñecemento que nos temos, distintos tanto rutas como horarios. Ten que seguir, de feito, nos consta que está en esa tesitura de querer mellorar todo o que sea e afecte positivamente aos ciudadanos. Por parte do Partido Popular non vai poner impedimento para que se aprobe esta moción do Bloque Nacionalista. Muchas gracias, señor Rodríguez Conde. O Grupo de Goberno decide que efectivamente as comisións de seguimento da área de transporte metropolitano do Concello de Padrón e todos os concellos asegurolle que expoñen as carencias e digamos que transmiten as demandas que se nos transmiten por parte da cidadanía, como fixemos todas as que pudemos asistir. Por tanto, este punto, trasladar o nome da Corporación Municipal
municipal, a necesidade de reformar a oferta actual, isto o Concello xa o fixo, en nome propio e tendo en conta precisamente cuestións que os usuarios nos trasladaron, aparte de outras eivas que nos fomos ver. Revisar a configuración das rutas de transporte, algo que xa se tratou tamén na comisión de seguimento, e eu teño que decir que por parte da Xunta de Galicia a este respecto sí que se ten conta do que lle transmitimos, e debo decir que nas reunións da comisión de seguimento, independentemente da cor política de cada municipio, todos realizamos as aportacións que consideramos, porque é algo que nos preocupa a todos. É algo que eu percibo nesas reunións e, como lle digo, pois dentro do Concello de Padrón xa lle transmitimos varias cuestións a ese respecto. Despois, o que ten que ver co que vostede argumenta e cas propostas que realiza o BNG, non temos tampouco nada que obxectar, estamos tamén de acordo e votaremos a favor. Unha aclaración. Vostede trasladou no nome do goberno, non da Corporación Municipal. Se fose en nome da Corporación Municipal, estarían incluídas as propostas do resto de partidos que conformamos a Corporación Municipal e esa reunión non se deu. Entón, vostede trasladou a Xunta, a Comisión de Seguimento da área de transporte, as necesidades que vostedes, como goberno, consideraron oportunas, pero non da Corporación Municipal. Vamos a separar e vamos a que se aclare perfectamente cales son quenes compoñen cada órgano. Vostedes son o goberno e a Corporación Municipal somos os que estamos aquí sentados todos. De maneira que non lle pudo trasladar en nome da Corporación Municipal, porque a Corporación Municipal eu tamén formo parte e, dende logo a mí, ninguén me preguntou que deficiencias quería trasladar a esta comisión de seguimento. Por puntualizar, nada máis. Señora Rey, eu creo que se me entendeu ben, Creo que se me entendeu ben. Evidentemente, ya transmitimos desde o goberno a través da unha comisión de seguimento correspondente. Pode ser que as que lle transmitimos xa sexan as que vostedes tamén queren transmitir, e pode ser que se queren transmitir. En todo caso, vamos a ver o nivel de belixerancia que temos aquí no pleno, porque xa lle dixemos que lle vamos votar a favor e ainda así ten un pau que dar. A ver. Non é un pau, é unha aclaración, porque o que non se pode é confundir deliberadamente a cidadanía con determinados conceptos. Entón, a Corporación Municipal neste momento, o Concello de Padrón, a conforma o Partido Socialista, que é o Goberno, o Partido Popular e o BNG, que está na oposición. Entón, un dos puntos desta moción é que se faga reunión da Corporación Municipal e que se traslade en nome da Corporación Municipal todas as eivas que entre todos os grupos que conformamos a Corporación Municipal vexamos importantes, urxentes e necesarias para trasladar. Entón, non é o mesmo. Xa son ganas de discutir. Non é o mesmo. Xa son ganas de discutir. Non estou discutindo, estou aclarando. Se lle decimos que imos a votar a favor, por certo, dunha moción que non se negociou en ningún momento previamente, que se presentou directamente á comisión correspondente sin previa negociación, lle decimos que imos a votar a favor, e ainda ten máis ganas de discutir. Pero que previa negociación? E vostede que sempre nos acusa, que o goberno trae propostas sin negociar antes cos grupos, e vostede non negocian antes cos grupos tampouco. O único que negociamos aquí foi o ROM. Despois do que veo aquí, nada foi negociado, foi presentado polo BNG. As mocións non se negocian, se levan a comisión informativa e logo a pleno. Que conste en acta, por favor, a literalidade desa frase da concelleira do BNG, por favor. O ROM non é unha moción. Xa. Unha ordenanza non é unha moción. Entón, algo que afecta ao conxunto do funcionamento do Concello ten que ser consensuado. Agora, unha moción particular do partido non se consensúa, se presenta e se vota. Perfecto, señora Rey. Que conste en acta, por favor. Por favor. Ben claro. De verdade. Sometemos que non sei se vai ter que ser unha fórmula que agregar. Me te dices culpa súa. Que agotador, de verdade. Sometemos, por tanto, a proposta de BNG a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por maioría. Bueno, pasamos entón a parte segundo, control de órganos de goberno.
punto quinto da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde do número 251/2026 ou 400/2026. Mocións de urxencia. Nós temos unha. Está ben, pois defenda a urxencia, por favor. Pois, como na comisión informativa se me coaccionou se me cortou con esta moción e solicitei a retirada do punto do orde do día porque non é a moción que presentou o BNG, a presento agora por urxencia para poder debatir literalmente a moción que traía o BNG. Vale, pois sometemos entón a votación a urxencia da moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Pode defender a súa moción, señora Rei. A escalada militarista e belicista desencadeada polos Estados Unidos e os seus aliados están a levar o mundo a unha crise de consecuencias imprevisibles. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra o Irán pon en risco a vida da poboación civil, ameaza a estabilidade de todo o Oriente Medio cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas a unha nova crise enerxética mundial que pagarán as clases populares e que afectará o conxunto da economía. Nos últimos días, a ofensiva militar xa provocou centos de víctimas e unha forte escalada no conflito na rexión. Esta agresión injustificada supón unha nova e gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. Pretende legitimar a lei do máis forte e dinamita calquera posibilidade de diálogo e de solución negociada dos conflitos. A historia repítese. Os mesmos que nos venderon a guerra de Iraque, coas falsas armas de destrucción masiva, son os que agora inventan novas ameazas para justificar os seus bombardeos. Esta agresión militar non é un feito illado, senón que se enmarca nun patrón de actuación reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. As intervencións armadas e os bombardeos preventivos convertéronse nun instrumento habitual de política internacional, con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respeto ao dereito internacional. A estrategia de guerra permanente busca o control dos recursos estratégicos e a imposición de intereses xeopolíticos pola forza, desprezando a soberanía das nacións e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, co multilateralismo, coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. O pobo galego é contraria á escalada armamentística e aboga pola resolución das controversias e dos conflitos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. E por todo exposto, traemos os seguintes acordos que vou a ler literalmente os 4. Manifestar a condena á agresión militar contra o Irán, contrario ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas, así como as políticas de guerra e inxerencia que contribúen á escalada bélica e a desestabilización internacional. Segundo, facer un chamamento á comunidade internacional e de xeito especial á Unión Europea, ao Estado Español e á Xunta de Galiza para que adopten medidas concretas dirixidas a frear a escalada bélica, a garantir o respeto ao dereito dos povos e a exercer a súa soberanía, sen inxerencias externas e a promover a recuperación das vías de diálogo e solución pacífica das controversias. Terceiro, rexeitar as ameazas de Trump e demandar ao goberno español que poña fin de maneira definitiva a presenza militar norteamericana en territorio español, a utilización do territorio galego como base de infraestructuras e actividades da OTAN e reclamar a saída do Estado español da OTAN. E punto 4, opoñerse ao envío por parte do goberno español de medios e material de guerra á zona de conflito. Gracias, señora Rey. Señor Rodríguez Conde. En decembro de 2025 iniciouse en Irán unha nova oleada de protestas masivas provocadas pola grave crise económica, un grave deterioro das infraestructuras e un aumento alarmante da pobreza. Estímase que o réxime asasinou a máis de 30.000 persoas na represión destas protestas en xaneiro deste ano. A todo isto, súmase o control férreo sobre a poboación, o uso dunha violencia brutal e desproporcionada para reprimir calquera disidencia e a falta de liberdades, especialmente para as mulleres. As demandas de liberdade e respeto aos dereitos humanos exixen o fin da República Islámica dos Ayatolás no poder desde 1979.
Irán é o principal elemento desestabilizador en Oriente Medio. Así mesmo, Irán desenvolve un programa nuclear e balístico que supón un risco para a seguridade mundial. Ademais, exportou o terrorismo a moitos rincóns do planeta a través da súa rede de aliados e milicias armadas en Líbano, Yemen, Siria, Irak ou con actores non estatais en Europa e Hispanoamérica. Tamén se aliñou con Rusia na guerra de Ucraína e coa ditadura de Venezuela. Non podemos esquecer que se chegou a atentar en Madrid contra o ex-eurodeputado e ex-vicepresidente do Parlamento Europeo, Vidal Quadras. Por todo iso, o Partido Popular quere deixar claro o seu firme compromiso coa paz, coa estabilidade internacional e co respeto ao dereito internacional. Estamos en contra de calquer guerra e de calquera escalada bélica que poña en risco a poboación civil. Con todo, non podemos apoiar esta moción do BNG porque presenta unha visión claramente parcial, porque sinala únicamente a Estados Unidos e Israel, pero omite por completo o papel que xoga o réxime iraní na desestabilización do Oriente Medio, así como as súas actuacións ao longo dos últimos anos. Non se pode defender a paz ofrecendo unha visión incompleta da realidade. A paz construíse desde o rigor, a responsabilidade e o equilibrio. O Partido Popular cree na cooperación internacional, nas alianzas estratégicas e no papel das organizacións internacionais como garantes da seguridade global. Por responsabilidade, por coherencia e por non compartir o enfoque desta moción, votaremos en contra, reiterando ao mesmo tempo o noso compromiso coa paz, coa diplomacia e coa defensa dos dereitos humanos. Grazas, concelleira. Dende o grupo de goberno compartimos en parte a proposta do BNG, pero vamos a presentar efectivamente a mesma emenda que xa presentou a comisión e que, por tanto, acepta os puntos primeiro e segundo, parte do terceiro, recitar as amenazas de Trump, e propón a retirada do punto cuarto. Evidentemente, creo que todos estamos de acordo en que hai que facer unha defensa da legalidade internacional e un chamamento á paz. Creo que España neste sentido está liderando precisamente o rexeitamento á guerra a nivel internacional. Agora ben, creo que isto mesturado cos compromisos que ten España como membro da OTAN e, dende logo, pois, esta oposición a que España poida puntualmente, non precisamente dentro das responsabilidades e das obrigas que ten como membro da OTAN de participar en determinadas operacións, pois creo que mesturarlo todo de xeito un pouco interesado, non? A este respecto, eu lle digo, se quere, podemos chegar a un acordo. Se vostede quere, se o BNG quere aceptar esta emenda, nos podemos aceptar o punto primeiro, o punto segundo e parte do punto terceiro. Podo? Bueno, primeiro, decir, cando se fala da defensa das mulleres en Irán, a primeira pregunta que ademais está soltando a maior parte ou unha parte da sociedade é: en Dubai se respetan as mulleres e o colectivo LGTBI? Non. O bombardeamos? Non. Como se defenden as mulleres? Bombardeando unha escola donde asasinaron a cerca de 200 nenas? Porque según quen bombardea é un daño colateral. Foi o primeiro bombardeo que fixeron, unha escola con 200 nenas. Falan de que só falamos de Estados Unidos e de Israel. En este momento falamos de Estados Unidos e de Israel porque, desgraciadamente, Estados Unidos ahora mesmo ten un presidente que é un millonario, sin ningún tipo de empatía, un pederasta, que o único que lle importa é gañar cartos independentemente de quen morra dándolle a un botón. E Israel leva décadas aniquilando a Palestina. Ahora continúa ampliando a súa perspectiva de resort, porque Gaza
xa lle queda pequena. Entón, evidentemente que falamos de Estados Unidos e Israel. Son os dous principales estados militares que poñen en risco a paz e a estabilidade mundial. Unha vez poñen a excusa das armas de destrucción masiva, agora son as armas nucleares, mañán non sei que, porque tampouco sabemos cal foi a excusa de pedir Groenlandia, e agora intentar masacrar a poboación de Cuba con un embargo todavía máis feroz do que leva décadas soportando. Son os principais promotores da estabilidade mundial. Esa é a razón. Con respecto ao goberno iraní dos ayatolás, estar en contra desta guerra non quere decir estar a favor do goberno iraní dos ayatolás. Pero de que lle valeu este bombardeo? Sacaron a un que, por certo, era o que estaba sentado negociando precisamente para non levar a cabo todo o estudio armamentístico do armamento nuclear. Estaba negociando para desarmarse totalmente e, a través dos bombardeos, do asesinato do xefe do Estado, hai un ayatolá todavía peor, porque este sí que é moito máis intransigente e este sí que non está disposto a renunciar ao armamento nuclear. Entón, non se pode pedir todo. A mí me encantaría que todos os estados do mundo tivesen un goberno democrático, pero non o hai. Non o hai. E ti podes, con diplomacia, que se supón que para eso está a diplomacia de todos os estados, podes intentar influir, podes intentar modificar esa situación, pero non a base de bombardear a poboación civil. Non se está bombardeando bases militares, se están bombardeando hospitais, se están bombardeando escolas, con silencio internacional. Por que se solicita e por que é importante e por que non o acepta o BNG a emenda que elimina a saída do Estado da OTAN e ademais de opoñerse de envío por parte do goberno español de medios de material de guerra? Porque non se pode estar en misa e repelicando. Si queremos un non á guerra, ten que ser claro, firme e sin doble cobertura nin doble lectura. Si é un non á guerra, un non á guerra é dar espaldarazo a quen está provocando, espaldarazo a quen está ganando cartos, espaldarazo a quen nos está afogando ao resto do mundo, porque vamos a apartarnos do que está vivindo a xente nesa zona de conflito. Aquí, hoxe todos queremos encher o depósito de gasolina e nos vai o doble. E mañá cando vayamos a comprar a barra de pan seguirá subindo, e a luz, e os sueldos non suben. Entón, é precisamente un non á guerra, non é só non a que bombardees Irán, é non a permitirte que modifiques, condiciones e afogues ao resto do mundo. Por eso, o BNG non acepta esa emenda, porque sería de obligar e colorear e simplemente facer unha moción que queda moi ben, unha foto, unha pancarta e un non a la guerra e nada máis. Nos damos la media vuelta e pa casa e todos outra vez a lo mismo e siguen bombardeando e siguen sin frenarle os pés a que nos está condicionando. Esta moción e estos acordos están vinculados e orientados precisamente a eso, a que dous tolos, dous enfermos, un pederasta e outro que irá polo camiño ou será algo peor, non condicionen nin afoguen ao mundo inteiro. Esa é a razón pola que o BNG non acepta a emenda. Non sei, señora Bustelo, se quere contestar, particular. Bueno, nos someteremos a consideración deste pleno a nosa emenda. Eu non sei se o Partido Popular pode aceptar a moción se facemos esa modificación. Non sei. Vamos a votar en contra da emenda e a moción. E en contra da emenda, por que? Se non lle vai ni ben. Porque al final cada uno viene aquí a vender.
contrario, vostede ven coa súa idea ideológica e... O sea que só vai a votar en contra da moción por fastidiar. Non. Vale. Xa lle argumentamos. Vale. Bueno, pues nada, sometemos a enmenda a votación. Votos a favor da enmenda, votos en contra. Muy bien, pues queda rexeitada a enmenda e agora pues votamos a proposta. Votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións. Pues queda rexeitada a proposta. Non hai ninguna outra moción así? Vale, pues non está presentada tampouco por rexistro. Bueno, defendo vostede a urxencia da moción. Moi ben, a urxencia é porque vamos comprobando cando nos van presentando os decretos, tanto vendo as xuntas de goberno se van aumentando as cuantías con respecto a que se vai contratando a empresa privada, habendo personal nas listas de contratación do Concello de Padrón. Esa é a urxencia. Vale. Que haya personal nas listas non quere decir que se poida contratar. Eso depende de si hai plazas vacantes. Verdad, bueno, es que... Sí, vexo aquí, claro, es que non hai... non supongo. Sí, pero... Os acordos a adoptar. Bueno, votaremos Votamos a a urxencia, sí. Votos a favor da urxencia, votos en contra, pode defender entón a moción. O Concello de Padrón conta cun cadro de personal que se aproba os orzamentos, perdonad que así que non vexo ben, cuns orzamentos anuais que a miúdo existen baixas, excedencias, incapacidades temporais e outras variacións que obrigan a cubrir determinadas vacantes con outros efectivos para poder desenvolver as competencias propias e prestar os servicios públicos establecidos pola legislación en materia de réxime local, así como as distintas normas sectoriais. Por outra banda, a Constitución española garante que se respeten os principios de igualdade, mérito e capacidade nos procesos de acceso ao emprego público, sendo a obriga do Concello garantir procedimentos áxiles e transparentes para gañar en eficiencia e cumprir os obxectivos de mellorar a calidade de vida das veciñas e veciños do noso Concello. A existencia de listas de emprego busca establecer unha base de potenciais de persoas para os distintos postos públicos que se convocan. Polo que o Concello de Padrón ven xestionando desde aí bastante tempo diversas bolsas de emprego, algunhas de carácter ordinario para a elección de servicios ou traballos desenvolvidos de forma habitual, como é na limpeza de espazos públicos, e outras de carácter extraordinario, polas dotacións puntuais doutras administracións destinadas á execución de determinados programas de emprego no noso territorio, como facemos durante todo o ano. Aínda que é certo que estas bolsas de traballo están a servir para repartir emprego temporal, á vez que para cubrir os servicios municipais, tamén é que cada vez que se abre unha bolsa de traballo, a veciñanza de Padrón que quere acceder ás plazas convocadas non confía de todo na xusticia porque se reparten estas oportunidades de traballo, como opinión, ao non existir transparencia e claridade suficiente na xestión das mesmas. Por estes motivos e polo que propoñemos, isto é importante, o acordo a adoptar, instar ao goberno local
e o seu alcalde a respetar as bolsas de emprego existentes no Concello de Padrón, e 2, que se dé a transparencia en relación das bolsas de emprego actuais, así como a composición de persoas que as integran, mediante a súa publicación no tableiro de emprego. Non, es que agora sacarnos no veo. Moitas grazas. Señor Rodríguez Conde, o BNG, quere aportar algo? Non. É o que debería ser o procedimento normal. Non hai. Vale, non hai que ser o que debería ser, hai que é o que pasa neste Concello e a secretaria que é quen fai estes trámites habitualmente o pode acreditar aquí. O filo aquí se fai todo con transparencia, existen bolsas de emprego que se fan moitos chamamentos, de feito, a moitos postos de traballo seguindo a lista. Por tanto, eu non acabo de entender de onde sai esta preocupación repentina agora, que hai veces que se contrata empresas porque o necesitamos e outras veces, pois, canto se pode, se van cubrindo as plazas que van quedando vacantes. Non hai baixas neste momento en Pieza Viaria ni en Sardins. Perdón, Que non hai baixas en este momento en Pieza Viaria nin en Sardins. non hai. Hai unha xubilación, pero nesa non hai bolsa de emprego. De xardinería? De xardinería hai unha xubilación, pero desa categoría non hai bolsa de emprego. Non hai bolsa de emprego de xardinería? De xardinería hai de peor, pero de maneira que a única xubilación que hai agora mismo non non hai unha as bolsa de bolsas. emprego. Vale. Eu, pois, é fácil, hai un acordo tal, se decide votar en contra, pois votar en contra. Nós, simplemente, o que queremos aí. No, o que vostede creo que votemos en contra. Por eso pon aquí este parágrafo, que non sei que ven, que cada vez que se abre unha bolsa de traballo, a veciñanza de Padrón, que quere acceder ás plazas convocadas, non confía de todo na xustiza coa que se reparten esas oportunidades de traballo. Que se vostede se sabe que ten salido en prensa, que a veces un acordo, agora me lembro, fora disto, que salira en prensa a que algún aspirante criticaba distintas, non me acordo exactamente, creo que salira na voz, criticaba as bolsas de emprego, non sei, as circunstancias. E deso vostede fai unha causa xeral e dice que a ciudadanía de Padrón, a veciñanza de Padrón non confía nas... Non, porque nos trasladan que é raro que habendo listas abertas e operativas, que non se tira de listas e se tire de empresa ou de autónomos. Claro, porque se fai falta, que decir, hai cousas que son urgentes Se fai falta, terá que tirar as listas. Outra cosa que me diga que as listas están rematadas e hai que... Se fai as listas en moitas ocasións e temos moitos postos que se cubren así. Outra cousa é que hai necesidades que xurden no día a día que requiren dunha solución rápida e se ten que chamar unha empresa, pero creo que non somos o único concello que traballa con empresas, non? E aparte, empresas locais. Non estou dicindo eso. Eu digo que habendo listas actuais, operativas, con xente, se tire de empresa e non desas listas, que para iso se crean esas listas. Se tira de listas coa normalidade. Eu creo que nos decretos pode ver que hai nombramentos, creo que todos os meses, prácticamente. O sea, que É a súa opinión. non opinión, se pode constatar nos decretos, sí. Sometemos entón esta proposta a consideración do Pleno. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada. É unha outra moción de urgencia. Pasamos entón ao último punto da orde do día, robos e preguntas. Non hai ninguna presentado en tempo e forma. Se o BNG ten algún robo, Señor Robose. adiante. A área de Dereitos Civis da Deputación da Coruña, área que leva o BNG, deu luz verde ao programa de subvencións FO 208/2026, unha iniciativa deseñada para apoiar económicamente os concellos con menos de 10.000 habitantes, no que desgraciadamente se encontra Padrón, no cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Cun orzamento de 150.000 euros, este plan estratégico persegue transformar os espazos públicos en lugares de convivencia democrática, eliminando calquera vestigio de exaltación do golpe de Estado do 36 e da dictadura posterior, ao tempo que se dignifican as figuras que sufriron a represión. Ademais da limpeza de simboloxía fascista, o programa pon énfase na pedagogía social mediante o fomento de actividades de divulgación como charlas, cursos, congresos, conferencias, publicacións ou exposicións que axuden a recuperar e difundir
os feitos de represión silenciados durante a ditadura. Esta liña de axudas forma parte da política que o BNG practica na Deputación de apoio aos concellos pequenos e aos que as dificultades orzamentarias les impiden, en algunha ocasión, cumplir coa legalidade vixente en materia de memoria democrática. O prazo de presentación de solicitudes abriu o pasado 16 de marzo e permanecerá aberto ata o 16 de abril, polo que rogamos se soliciten estas axudas e se dé comezo á eliminación de toda a simboloxía fascista que hai neste concello e se traballe na pedagogía social sobre este tema, comenzando por trasladar as propostas ao Consello Escolar Municipal. Segundo rogo. No ano 2021, o BNG presentou denuncia no Concello de Padrón a instancia de veciños do lugar da Horta polo estado de abandono do entorno do Castelo da Rocha, facendo fincapé ao conxunto, sobre todo de rublinas secas que supoñen un perigo directo de risco de incendio ás casas situadas nese entorno. Derivado desta denuncia, entendemos agora que se iniciou un procedimento do que, por certo, non se chegou a solucionar nin a día de hoxe, pois o entorno continúa no mesmo pésimo estado. A sorpresa ven cando lle comezan a chegar as cartas aos veciños da zona notificando que pechan o expediente. Cando estes veciños preguntan pola situación, a resposta que se lles traslada é que a carta fai referencia á caducidade do expediente iniciado no 2022 e aberto por unha denuncia do BNG, insinuando ás claras que o BNG denunciou aos veciños tiveran as fincas limpas ou non, xa que dá a casualidade de que precisamente este veciño que nos traslada mantén as súas propiedades en perfecto estado. E como sospeitamos que isto seguramente pasou con máis, solo que non chegaron a comunicarlo, rogamos ao equipo de goberno deixen de mentir, manipular, tergiversar a realidade, utilizar o engano para enfrontar e utilicen todos esos esforzos en informar con transparencia, coordinar os traballos de mantenimento de zonas sensíveis e de facer e tomar decisións políticas de verdade e non utilizar a administración local como un acordo particular de difamación, mentiras e atrancos que en nada beneficia ao conxunto da veciñanza e a sociedade en xeral. E punto 3, rogamos, convoquen o Consello Escolar Municipal. Partido Popular, Rogos. No lugar de nos trasladan os veciños de Ribadulla e Carcacía que hai unha metida de saneamento que a veces desborda, debe ser polo que din a veces teñen cheiro, sí. Non imprimín as fotos, pero as teño aquí, depois se quere de traslado, desborda. É unha alcantarilla. Entre a casa de Pascual e a de Purita. Pois mira, ahora Carcacía o leva a Espina del Fin, chama a Espina del Fin e no momento teñen que ir a nada, que eso antes non pasaba. É curioso que a xente tiña que chamar ao Partido Popular cando ten un profesional. Ribadulla. É unha chamada por teléfono 24 horas, urgencias, Espina del Fin e van no momento. Pero xa que tiñamos en pleno, foi onte cando nos lo trasladaron. E tamén na zona de Ribadulla hai uns árboles particulares que impiden a veces ou implica que o conductor, neste caso con os compañeiros, o bus escolar ten dificultad intentar solicitar ou falar con eles para cortar esas ramas. Depois faremos chegar non imprimín as fotos e depois faremos chegar. O Concello non pode mandar xestionar frondos, en tal caso teria que mandar xestionar a xofer ali, como ti pensamos. Estamos falando de podar, señora concelleira, podar, cortar, para que poidan pasar os autobuses sin tener que invadir o outro carril ou depois pasamos. Se trata dunha propiedade privada. Sí. Claro. Bueno, pero eu traslado aquí unha enquedanza dos veciños de ali, vostede, non son eu, non son nadie para ir a falar mellor con eles, ou cos propietarios que poden chegar a un acordo. Home, se non requerimento de xestión de biomasa, xa sabe como vai. Vale, Ribadulla tamén. Parque infantil de Rúa da Vila de Rianxo. Nos trasladan, e si nos van chegar, que os distintos elementos están... Xa se enviou a empresa. No, a limpeza non, era... Xa se enviou a empresa que o fixo para que o viñera a solucionar. Vale, tiñen constancia logo, non? Sí, xa Vale, vai. lo digo porque era un peligro. Tamén lle digo, se eliminou un árbore dali que tiña algún tipo de peligro que se
Había un árbol e houve que desmontar unha parte do vallado, pero se repoñerá, que non é... Simplemente foi o gesto porque tiña un risco de caída. No, aquí puxeron os elementos e non apuntalaron, estaban desprenderon algunhas tábuas. Se desprenderon algunhas tablas e van a virar. Algunas, por vídeos que mandaban os pais, tablas e despois protectores cortantes tamén se despegaban. Vale, pois nada, Simplemente para dar un aviso e que se faga o antes posible, antes de que pase unha vez. Tiñamos constancia xa. Perfecto, mellor ainda. E despois, no lugar, tamén nos trasladan os veciños da carretera vella, se procedeu fai pouco a un pintado, estaba causando ali problemas, pois que se tomen as medidas, previu o informe da Policía Local, pois para que se podan subsanar. Nada. E outra máis. Instalación de servicios sociais pola parte de atrás, fixeron pintadas e romperon algunhas ventanas. Pois para que se subsanen esas deficiencias. De acordo. Bueno, ya está aquí con robos, preguntas, tampouco hai ninguna presentada por escrito. Pero Se ten... teñen algunhas, as formulan, se lle podemos contestar, se non lle daremos traslado. O mesmo día do pleno pasado, do mes de febreiro, se nos trasladou o contrato da empresa que realiza os traballos de recompilación de datos no mercado dominical solicitado por este grupo municipal dende fai anos. Pois ben, este contrato asinado o 2 de febreiro de 2019 tiña como obxecto, e leo textualmente, recoller unha serie de datos aos usuarios dos postos do mercado. Os datos a recoller son a identificación da persoa ou persoas responsables de cada posto, nome, apelidos, documento de identidade e a medición do mesmo. A duración do contrato sería ata que recolleran os datos ou calquera das partes determinaran o fin dos servizos. A cantidade acordada era de 14.900 máis IVA, especificando que o obxecto de pago era pola recollida dos datos. Tamén especifica que este pago estaría repartido de forma transversal e que no caso de que a empresa rematase antes do ano o traballo acordado, cobraría igualmente a totalidade de 14.900 máis IVA. Deste contrato dedúcense varias cousas. Primeiro, que a duración do contrato ia ser inferior ao ano ou un ano como máximo. Segundo, que o traballo a realizar por esta empresa estaba perfectamente limitada á recollida exclusiva de datos concretos dos postos. Terceiro, non reflexa este contrato ningún outro asunto ou vinculación co Concello. Polo que, a pesar de ter solicitado por activa e por pasiva o informe do traballo desta empresa, nin co anterior goberno nin con este goberno, o BNG ten dito informe do que deberían costar tan só os datos referidos no contrato sobre os postos. Que en algunhas ocasións este goberno ten asegurado en pleno que esta empresa estaba facendo outras funcións para as que non existe contrato e o convenio que justifique tal traballo, nin nunca se especificaron. Por lo tanto, non están amparados os supostos traballos en contrato algún. Non entanto, cada trimestre segue-se pagando, vulnerando a propia lei de contratos en canto a licitación, cuantías menores. Entendemos que esta é a razón polo que os pagos aparecen en levantamentos de reparos, que, por certo, solicitamos se nos traslade o informe de reparo da secretaria a estes pagos. En concreto, na acta da sesión ordinaria do pleno do 27 de marzo de 2024, na acta, na página 15, no punto de preguntas, aparece reflexada na pregunta 6 do BNG. Señora Rei García, reitera que esta empresa leva cobrando do Concello de Padrón 5 anos e pregúntase se esta empresa entrega algo do traballo ou está cobrando por non facer nada e porque non é quen de facer un informe do mercado dominical. Señora alcalde, contesta que ten máis cometidos que ese. Señora Rei pregunta cales. Señor alcalde contesta que o control do mercado, que os postos están no seu lugar correcto e presente, etc. Polo que preguntamos, novamente, que funcións está realizando esta empresa para que a día de hoxe ainda se estea cobrando, para que a día de hoxe ainda este cobrando do Concello? En base a que contrato, convenio ou calquera outra fórmula está exercendo esta empresa?
Se o traballo que desempeña esta empresa é tan esencial para que continue a día de hoxe a súa vinculación co Concello, por que non existe contrato, convenio ou calquera outra fórmula, ou por que non sabemos exactamente que é o que fai. Menten agora ou mentiron o 27 de marzo de 2024. Rematou. Esta pregunta, sí. Pues gracias por la pregunta, solamente lle matizo que os informes sobre os reparos non fai secretario, fai intervencións, fai o consejero, pero bueno. Xa yo digo. E despois, en canto a respostas, obviamente, demasiado extensas, pues se lle dará traslado. Espero que para este ano. No pleno do mes de xaneiro, bueno, no, que está obrigado a contestarme no seguinte. No pleno do mes de xaneiro de 2025, o BNG preguntaba, e así consta en acto da sesión ordinaria do pleno da Corporación do 30 de xaneiro de 2025, señora Rei García, pregunta se existe un acordo con MOPU para que sexa o Concello o órgano instructor das denuncias da liña azul da Nacional 550. Señor alcalde contesta que eles non chegaron a ningún acordo e descoñece se hai un acordo asinado previamente, por lo que fará as consultas pertinentes para enterarse. Informouse xa o señor alcalde se existe un acordo do MOPU para que sexa o Concello o órgano instructor das denuncias da liña azul da Nacional 550. Continúa, señora. Tercero, fago unha pausa dramática. Bueno, vale. Perdóname, por favor. Sobre todo para saber se me vai a contestar ou non, porque como non sei nunca, pois eso. Continúe, que é a súa función, por favor. Terceiro, sí, bueno, efectivamente. En maio de 2025 rematouse o traballo realizado con Castelos no Aire en colaboración ca USC e o Concello de Padrón a petición, insistencia e proposta do BNG en Castrovalente. Estas actuacións estaban encamiñadas cara a un estudio serio a divulgación e protección do Castrovalente. A día de hoxe, polo menos que saibamos no BNG, este proxecto está paralizado, cousa que lamentamos profundamente. Que ten pensado facer este goberno con Castrovalente? Teñen programadas máis actuacións, promocións e divulgacións sobre este castro? Teñen pensado retomar o convenio ca USC e continuar ca excavación de Castrovalente? E o Castelo da Rocha? Teñen algo pensado para o seu estudo, investigación, difusión, socialización deste referente patrimonial? Esta sí que lle vou contestar. Porque esta sí que é moi boa. Ve como estaba ben que fixera pausas dramáticas? Esta é... O sea, hai que ter un pouco de valor para arrogarse o mérito desas intervencións cando votaron en contra do orzamento que posibilitaba que vese unha partida dedicada a investigación, que é que se financiou precisamente esa excavación arqueolóxica. O BNG votou en contra dese orzamento, tivemos que ir a cuestión de confianza e finalmente se aprobou únicamente co apoio dos votos do grupo de goberno e, por tanto, en fin, o trato co equipo foi directamente esa Consellería de Cultura que depende da alcaldía. Nesta ocasión, eses fondos de investigación este ano se van a dedicar a outra investigación que faremos pública no seu momento. Ben, como me contestou, lle vou a replicar, porque como sempre, minte, tergiversa, modifica, distorsiona. O BNG non votou en contra dos cartos adicados a isto. O BNG votou en contra dun orzamento que vostede se negou a negociar, que vostede implantou exactamente igual ahora ese secretismo de que se van a destinar a outra excavación que non informa, que non condiciona, que non traslada. Non, vostede me chama a atención porque lle interrumpo. É que non dixen que fora outra excavación, dixen outra investigación. Outra investigación, bueno, da igual, outra investigación, outra excavación, vai a dedicar os recursos a outra cousa que mantén en secreto, que di aquí, ademais, claramente, que non nos lo vai a notificar. Vale, pero logo se queixa de que nós non lle apoiamos o orzamento. Señor alcalde, dígame vostede como pretende que alguén lle apoie en algo se non ten transparencia, claridade e comunicación co resto dos membros da corporación. Entonces, non mintan, o BNG non votou en contra de que se fixera a excavación de Castrovalente. O BNG votou en contra dos orzamentos que non eran participativos, que non contou coa colaboración do resto da corporación municipal, que vostede se negou, ademais, con unha arrogancia supina e sobrehumana a sentarse a falar
do investimento e de como se iba a distribuir os cartos dos orzamentos, como se vostede tivese a maioría absoluta que tuvo durante 12 anos o Partido Popular. Entonces, non confundan, non mintan, non tergiversen. As cousas son como son. No medio iba unha partida desto, sí, claro, e no medio tamén estaban servicios sociais e demais, e iso non quere decir que o BNG vote en contra de que haxa unha partida para servicios sociais ou de atención á cidadanía. Non minta, non tergiverse e non modifique a realidade e a súa conveniencia. Faga o favor. Faga o favor. Señora Rey, manteño un poquinho. Punto 4. Pregunta 4. Punto 4 de que? Vamos a ver. Pregunta 4. No pleno do 30 de xaneiro de 2025, o BNG presentou unha moción sobre a mellora da oferta educativa onde as propostas foron. Vou a ler as propostas. Vou a ler directamente. Solicitar ao Goberno do Concello de Padrón a posta en marcha do Consello Escolar Municipal, a creación deste órgano de goberno xa está feita, pero queda a parte máis importante, que é, sin dúbida, a súa posta en marcha, que, por certo, sigue sin estar. A incorporación das escolas unitarias do Consello Escolar Municipal, debido ao seu carácter, as escolas unitarias de Padrón carecen de órganos de goberno, como é o caso dos CIPs ou dos CIEs do Concello, polo que non teñen un órgano superior que as poida representar e axudar na súa labor de coordinación coa administración a hora de solicitar calquera tipo de necesidade. Por iso, temos que incluir a súa incorporación dentro do Consello Escolar Municipal para que poidan ser escoitadas e tidas en conta as súas necesidades e darlle solución na medida do posible. Punto 3. Solicitar a Consellería de Educación o aumento da oferta educativa de formación profesional en Padrón. Temos un centro de oferta de módulos de formación profesional, o IEF Macías o Namorado, dende o nivel básico ao superior, pero esta oferta está moi limitada e non dá resposta ás necesidades de empregabilidade dentro dos sectores empresariais do Concello, xa que tan só son dúas as modalidades a escoller, electricidade e administración, polo que é preciso aumento da oferta educativa para incorporar novos módulos de FP relacionados cos sectores estratégicos no noso Concello, como son os do metal ou da madeira, principalmente, pero tamén orientadas á estética e hostelería, e tamén é preciso solicitar a Consellería de Educación a modernización dos centros e a educación adecuada ás novas tecnoloxías. E punto 4, solicitar ao Goberno do Concello de Padrón a creación de material didáctico adaptado a cada etapa de escolar para a distribución de todos os centros educativos do Concello que inclúa a historia, cultura e patrimonio de Padrón. Pois ben, esta moción do 30 de xaneiro de 2025 foi aprobada por unanimidade, o punto primeiro onde se solicitaba a posta en marcha do Consello Escolar Municipal, pasado máis dun ano, está sin cumplir, polo que o punto segundo, que é de incorporar as escolas unitarias ao Consello Escolar Municipal, evidentemente tamén está sin cumplir. En que punto están o terceiro e o cuarto punto? Nós temos comunicación con todos os centros educativos. Esa moción, algún dos puntos, polo menos xa está obsoleto, precisamente porque vostede describe aí que a situación das escolas infantís, as unitarias, vaya, que non teñen un órgano, o que poden relacionarse, non é certo, son un CRA, e teñen unha dirección do CRA. E, por tanto, por parte da dirección, sí teñen contacto con este Concello, como teñen todos os centros educativos deste Concello. Entón, nós temos como insisto, ese contacto se nos transmiten as súas necesidades, no caso de que sean reformas naqueles nos que temos certa competencia, pois nos lo transmiten directamente, e no caso da oferta educativa nós non temos competencia para determinar a oferta educativa. O que non me transmitiron dos centros é que necesitaran outra distinta da que teñen, e é certo que a vostede lle falta aínda formación aí por incluir, pero en todo caso é unha competencia da Consellería de Educación e que ten que partir tamén dos propios centros educativos. Vale, primeiro, a situación de que as unitarias estaban dentro do CRA xa se falou en aquel pleno e xa quedou aclarado que independentemente que fueran unitarias ou estiveran dentro do CRA, Padrón Dodro, do Padrón, como este acordado a toponimia do CRA, a moción o que levaba era que os centros do CRA que están dentro do Concello de Padrón van alumnos e alumnado e fillos que son veciños do Concello de Padrón, polo cal deberían de estar incluídos no Consello Escolar Municipal. Primeiro punto. Segundo,
É que xa están, Segundo. señora, están incluídas dentro do Consello Escolar Municipal. En que Consello Escolar Municipal? No que está acordado, quero dicir, non se celebrou ainda a reunión, pero está... É dicir, non está, porque Bueno, non está nin o CRAC, nin o IES, nin o CIP, nin ningún outro Señora, sector implicado, porque non se convocou ningún solo pleno Señora, do eu dou a Consello resposta. Escolar Eu lle dou a Municipal. resposta, De todas se lle formas, gusta ben e se non... de todas formas, e se non me aguanto, efectivamente, Efectivamente. de todas formas, para que vale, segundo este goberno, entón, traer mocións e propostas, aprobalas, porque lle lembro que esta proposta do BNG foi aprobada por unanimidade, se logo non as van a cumplir, porque que os centros teñan comunicación directa co goberno non implica que este ou non en funcionamento o Consello Escolar Municipal. Para que valen todos presentar Pero propostas? sí que non había pregunta, claro, que ao final xa me perdo se ten pregunta ou non ten pregunta. Mire, Bueno, as mocións que trae o BNG, as mocións que trae o BNG, pois o BNG lle dá o seu valor. Pois eu non sei a que ven aquí, pois debatir neste pleno, por exemplo, se España está na OTAN ou non está. Pero o BNG, pois lle parece boa idea, pois que quere? Mire, vostede ten as súas prioridades. Ten que ver e o eso resto, con eu que digo non sobre o que se cumpla aproba neste unha pleno. moción que está Señora Rey. aprobada por unanimidade. Señora Rey, se cumple, quer decir, que este aprobado non quer decir que sexa de inmediato cumplimento, se cumplirá cando se poida. Vale, non cando vostede queira. Quer decir, pois se non, terá que ganar unhas eleccións, terá que ter un goberno e despois xa veremos como de rápido vai vostede. Vale, pero do que lle importa o BNG non quere decir que eso sea a verdade 3 universal. anos para poñer en funcionamento o Consello Escolar Municipal. E outras moitas cousas que facemos. O Consello Escolar Municipal só lle interesa ao BNG. Porque nós non temos ningún tipo de insistencia nin de preocupación por parte das direccións dos centros educativos nin de ningún outro membro dese Consello Escolar Municipal que nos apremie a convocar. Precisamente porque xa temos consellos escolares que se celebran todos os anos. E xa temos contacto directo en calquer momento das necesidades que poden xurdir nos centros educativos. Entón, só o BNG ten o empeño de constituir o Consello Escolar Municipal. Bueno, porque o dá vostede por aquí, porque o goberno tampouco ten queixas, tampouco ten presentadas denuncias, tampouco ten nada acá, hasta que lle traemos o cuñito co sello. E todos dicen, bueno, si había esa, pero esa era de alguén que non tiña Estamos importancia. nunha quenda de... Entón, pois por eso, vostede di e argumenta cousas que non teñen sentido, porque que vostede teña comunicación cos centros e que as direccións do centro non lle pidan que se convoque o Consello Escolar Municipal non inhibe, non lle exime de cumplir unha moción que está aprobada por unanimidade, que se presentou aquí e que, entre outras cousas, era poñer en funcionamento o Consello Escolar Municipal, que non era desta moción, que era de outra. Pero bueno, efectivamente, vostede, efectivamente, e se non me gusta, pois non aguanto, efectivamente. Pregunta número 5. Durante estes días evidenciouse a crise que tanto o comercio como a hostelería do Concello están atravesando desde fai tempo. A actitude deste goberno fronte aos problemas deste sector, que debería ser conciliación, de conciliador e resolutivo, é contraria a toda lógica. Fomenta o enfrontamento entre a veciñanza e o sector, crea e aumenta o malestar, afoga os recursos que propoñen dende a hostelería para dar un impulse á súa economía. Estamos a un paso da Pascua, unha época que debería verse como unha oportunidade de respiro económico. Mas se molestasen en escoitar as demandas e as queixas que existen, serían conscientes de que o que hai é desánimo e decepción. Como, por exemplo, direi que unha das preocupacións existentes é se se van a volver a repetir as visitas da policía local aos locais, como o ano pasado, un sábado de Pascua ás 6 da tarde. E se escoitaron ben, un sábado de Pascua ás 6 da tarde por exceso de ruído. As negativas e as trabas a que os locais, que lembremos, pagan os seus impostos todo o ano, organicen sesión vermús, concertos para amenizar os seus locais. Todo isto fai que a facturación anual dos locais, igual que a do comercio, mingue ano tras ano, facendo que a sostibilidade tanto do comercio como da hostelería sexa cada vez máis difícil. Desde o goberno non fan máis que gastar en promocións como Fitur, Povos Máxicos, etc., que o único que fan é aumentar a factura de gastos do sector que por estas promocións teñen que pagar. E non só os gastos dos integrantes do goberno nas súas viaxes, que é normal que pagamos todos, senón para formar parte destes programas que anuncian a bombo e prato, como un gran éxito de xestión turística. E a facturación non é pequena, oscila entre os 300 e os 600 euros anuais. Mais nada vemos de acción real de fomento ao comercio e a hostelería. Perdón,
rectifico, este ano 2025 puxeron en funcionamento os bonos corazón, os bonos padrón, perdón, inspirados nos bonos corazón, tamén a proposta do BNG, mas como pasa cando un non cree no que fai, que as cousas non salen como un pensa. Señora, xa lle dá risa. Sacaron os bonos ao mesmo tempo que os bonos da Deputación, nunha época, o Nadal, que en principio xa alenta as compras, e en vez de sacarlo en época de vaca fraca para diversificar as axudas. Fixeron o reparto dos bonos de xeito únicamente presencial, dificultando que o conxunto da veciñanza que non reside no Castro de Padrón ou nas zonas próximas e non teñen un horario laboral flexible, puidesen acceder a eles. En resumo, que cando as cousas non se fan ben, non poden sair ben, ou polo menos non cumplen co objetivo pelo que foron propostos. E a pregunta é: que actuacións ten previsto o Goberno de axuda e promoción a este sector? E me refiro á hostelería e ao comercio e por separado. Hai algunha actuación de cara a esta Pascua que teña a ver co sector do comercio e de cara ao verán? Esas son dúas preguntas, Vostede conta como unha, pero son dúas ou tres preguntas. Non sei se se dá conta disto. Bueno, mire, señora Rei, eu non sei en que pobo ou en que planeta vive. Porque, dende logo, en Padrón non. É o mellor momento que vive a hostelería, a súa historia. O mellor momento que vive a hostelería e o comercio neste pobo. É unha E cosa... insisto, señora Rei, por favor, manteña un poquinho de educación e de contención nesta pleno. Mire, vostede se arroga ahora tamén o éxito dos bonos Padrón. Non, mire, señora Rei, vostede votou en contra, insisto, do orzamento que posibilitaba que existiran os bonos Padrón. Eso para empezar. Os bonos Padrón se lanzaron e se consumiron a un nivel que de prácticamente o 100%. Quer decir que eran necesarios e que foron un éxito. Ninguén dixo nada en contra dese sistema. Precisamente se fixeron de forma únicamente física para que todos puderan acceder a él e que non houbera brecha digital. Vale? E entón, pois, non sei a que se refire con isto. Pascua. Temos unha programación de Pascua que é das mellores que se coñecen. Se nos acompaña o tempo, o pobo estará a reventar. E, por tanto, o comercio poderá vender, a hostelería poderá traballar, etc. Vexo eu aquí algún interés persoal ou familiar no seu argumento, quero decir. E isto sabemos todos, porque se eu tivera que falar da presión que vostede fixo aquí, precisamente a este alcalde, en beneficio de un familiar seu, entón, pois igual, home, señora Rei, sabemos de que falamos. E se hai visitas, señora Rei, se hai visitas da Policía Local, señora Rei, non ten a palabra. O sea, me está acusando... Señora Rei, estou contestando. E teño eu a palabra, non a ten vostede. E lle chamo a orde por primeira vez. De acordo? Pois siga chamando a orde, porque... Mire, eu digo, se a Policía Local visita un local, é no transcurso das súas funcións. Se un local non cumple co horario de peche, se un local non cumple... Señora Rei, non ten a palabra. Lle chamo a orde por segunda vez. Entón, se un local non cumpre porque ten a terraza de un xeito que non debe, porque fai ruido ou o que sea, porque non cumpre, a Policía Local claro que se pode personar en calquer local, en calquer momento. Dende logo que sí. E aquí este goberno facilita todo, porque é bastante permisivo coas actividades que fan os locais. Bastante permisivo. Non se pode decir o contrario. E, dende logo, a programación que temos pensada para esta Pascua non é precisamente menor. E xa se ve a repercusión que está a ter. E así que, insisto, se o tempo nos acompaña, será unha Pascua na que todo o mundo vai a traballar moito e ben. De acordo? Esa é a resposta que... Non é de acordo. Primeiro, acaba de facer unha acusación moi forte. Unha acusación? Entón, ou falas claras, ou desdígase. Non me podes decir. Vostede, eu creo, é unha opinión, eu creo que vostede enfoca esta pregunta a un interés moi particular. Isto é o que lle digo. Mire, cada vez que hai un enfrontamento porque alguén traslada calquera cousa e o Bloque Nacionalista trae aquí, acaba desviando todo a ou teño un pacto
co Partido Popular en contra de vostede. Ou teño intereses familiares. Ou teño confabulación en redes sociais para criticalo ou insultalo. Ou teño... Mire, déixese de inventar absurdeces e idioteces. Efectivamente, eu, afortunadamente para mí, pertenzo a unha familia moi extensa, e teño familiares que traballan en hostelería, que traballan en aluminio, que traballan para a administración. Teño familiares que traballan en outras fábricas fora do concello, que traballan dentro do concello. Efectivamente, fale do sector que fale, lle podo asegurar que teño un familiar que forma parte de ese sector que eu veño aquí a defender, porque eu teño unha familia moi extensa. De aí a acusarme de que eu manipulo todo isto por beneficiar exclusivamente a unha persoa, vamos, é que é dunha baixeza tal que aquí, en esta corporación, nunca se dou. E o está facendo vostede porque parece un gato ferido que ataca a todo. Vostede fala de que aquí, non sei, de que el padrón, non entendo, con tanta bonanza, con tantos cartos que entran aquí, con todo tan ben feito e con todo tan ben planificado que non teñe ninguna brecha ni nada. Oiga, non entendo por que estamos continuamente perdendo poboación, por que continuamente están pechando comercios, por que a xente da hostelería se cansa, porque só hai que mirar a facturación que teñen os bares da hostelería. Os bares, non os bares. E esta información Non vostede de onde a saca? Vostede ve a facturación de toda a hostelería. Sí, claro. Claro que sí. Claro que sí. Vostede foi Eu falei coa hostelería. Sí, claro que sí. Sí, claro que sí. Vostede vive na súa realidade. Moi ben. Bueno, Ten alguna pregunta máis? Bueno, efectivamente, sí, claro que teño preguntas. Claro que teño. Total, para o que contesta, a verdad, a veces non vale nin a pena. No pleno do pasado mes de febreiro preguntamos por si existía un plan de actuación co Paseo do Espolón. O goberno dixo que sí e quedou que se nos daría el traslado deste plan. Imos ter que esperar a que remate o mandato para poder acceder a este plan. Existe ou non existe? Están as respostas. Sí, existe un plan de actuación. Podemos dar traslado, non? Home, xa me iban a dar traslado ao pleno pasado. Sí, Está aquí. Existe un plan de actuación que se fixe por subvención fai 2 anos e que colle todos os árboles do espolón con un método que é o VTA e os analiza. Con ese método se collen os, bueno, incluso estuvo publicado na prensa, con este método cada árbol se analiza. De aí sale cada árbol ten como un color, os vermellos eran os que había que talar, que eran 3, hai algúns que están naranxa, que quere dicir que teñen un risco e necesitan unhas actuacións. As actuacións son, na maioría dos casos, a poda de mantenimento que se está facendo e noutros son o cableado. E depois hai árbores que están amarelo. Entón, as actuacións nos árbores están definidas por cada árbore, se están a facer as podas de mantenimento e en breve, o ano que ven, se empezarán a facer os cabreados. É iso que quería, non? Non. Xa lle dixen no pleno pasado a pregunta, ademais, non foi só por a actuación dos que están, senón de reposición dos que se talaron. E vostede dixo que sí, que estaba nun plan de actuación. Ben, onde está ese plan de Vostede actuación? outro día pediu. Outro día non, o mes pasado. Mire, o plan de actuación do Paseo do Espolón, que é unha formación senlleira, mira os árbores que hai. E tamén di que non hai sitio para poñer outros agora mesmo. Os árbores se puxeron a unha distancia, medraron e agora mesmo non hai. No momento que os árbores que pasen de naranxa a vermello e haya que ir talando e haya oco para plantar novos árbores, nese plan meteremos a plantación. Pero agora mesmo non hai sitio. Entón, mentiu no pleno pasado. Non mentiu, dixen que había un plan de actuación e se chama tal cual.
En ese plan de actuación non pon que teñamos agora hueco para poder plantar árboles. Pon o que temos, como temos que xestionar os árboles que temos neste momento. Ten alguna pregunta máis, señora? Sí. No pleno de novembro de 2025 preguntamos pola verificación dun verquido no polígono de Pazos dunha empresa que se dedica a xestión de residuos sensibles e tóxicos. Como se no polígono estivese repleto de empresas con esa actividade, exixiron un pleno posterior que se especificara a empresa. Pois ben, xa saben cal é a empresa. Así que, xa teñen ese dato dende fai tempo, de maneira que supoño que poderían decirnos, alo menos, se fixeron a comprobación no verquido. Sí, esa empresa solicitou unha autorización de vertido saneamento municipal. Foi a Xunta de Goberno, se non me equivoco, para un mes, ou 2 semanas ou 3, e se lle autorizou. Ben, pois quero unha copia do informe desa inspección. Pois lle damos traspaso ao expediente. Pois solicíteo, porque estamos na quenda de preguntas, non na quenda de solicitudes. Eu non sei se é que se lle olvida o tema, non? Porque vostede pode presentar unha instancia e solicitar documentación, pero esta é a quenda de preguntas, señora Rey. Ademais, ten matizo, porque eu non estou dicindo que houbera un vertido. Quen dixo que había un vertido era vostede, non era certo. Esta empresa había solicitado, que está na legislación, unha autorización de vertido ao Concello. O Concello se solicitou toda a documentación que pon a lei, un informe xurídico, e se levou a Xunta de Goberno e se lle aprobou a autorización. De vertido ao saneamento municipal. Acaba de afirmar que a que denunciou o verquido foi eu. Neste pleno, Eu? sí, neste pleno. Dixo vostede neste pleno. Sí. Se estou dicindo. Ah, Acaba de afirmar que quen denunciou o verquido foi eu e que era mentira. Entonces, en base a que di que era mentira que había ese verquido? vostede dixo que había unha empresa no polígono que tiña unha actividade peligrosa, que vertía cousas peligrosas, e non era certo. Esa empresa, nese momento, xa tiña aquí solicitado unha autorización de vertido. A autorización de vertido de saneamento municipal conleva, aparte dun montón de documentación que nos ten que dar a empresa para saber o que vai verter o saneamento municipal, que non se pode verter todo, claro está, e aparte conleva unha vixiancia no futuro. Vamos a ter unhas analíticas do que verte, ten unha arqueta, iso está todo nun expediente do que pode solicitar e se lle pode dar traslado. A futuro. Pero esta empresa, canto tempo leva xa funcionando en Pazos? Señora Rey, leva vostede a donde 20 preguntas. vertía todos estos vertidos e todo, se non teña conexión a saber. Non pode enlazar unha pregunta con outra hasta o día do xuicio final. Non podo máis. Vostede Non pode xa máis. esgotou, Claro, non pode contestar. señora Rey, esgotou a pregunta. Estás dicindo que non ten... Señor Rodríguez Conde, non sei se o Partido Popular ten alguna pregunta que quere realizar. A palabra que como se decía, llevamos 2 plenos pedindo que nos contestaran a preguntas e non nos contestaron. Cales preguntas é? Teño aquí alguna para contestar. Digo, porque Digo, se quere formular antes as... si a pregunta era do pleno anterior, Cantos policías había... había outra que era do pleno anterior, esa era do pleno anterior, a que tínhamos era outra do anterior ainda. Un anterior referido ao número de domingo Correcto. de mercado, que eran 49. 49. Los que... Lo que se cobra, non? Sí. sí. Despois, 49. policías locais de baixa, 2 no momento desta información, Sí, señor. que foi esta mañá. Vale, 2 policías locais 2 de baixa. de baixa. Cando ten presentado restablecer a quenda de noite, cando o servicio permita, non sei se hai algo máis. Non, agora temos as sí. Vale, pois entón proceda a realizar, nos han presentado as outras horais. No pleno do 16 de febreiro fixamos aquí unha serie de unha pregunta en concreto. Preguntadas cales son as condicións que se propuxeron os veciños da comunidade de Montes de Carcacía para continuar a dito parque, que condicións propuxeron os veciños para continuar co servicio do parque singular, a señora conselleira Castro García explicou que o que fixo a comunidade de Montes foi unha asamblea xeral
que non ten nada que ver con este Concello. Entón, que se quere saber o que se acordou na Asamblea Xeral da Comunidade de Montes, terá que preguntarle á Asamblea da Comunidade de Montes. Entonces, dito isto, o señor Rodríguez Juan me pregunta cando se asina o contrato de dito parque e que cantidades aporta ao Concello, dito parque, todo relacionado co parque eólico de Meda. E contesto ao compañero señor Mariño que no momento non hai contrato. Hubo unha intervención pola súa parte na cal que comenta que o paso previo era que se tivera autorización da Comunidade de Montes e de outras entidades implicadas. Entonces, chegado a este punto, quero que nos conteste se o Concello ten a autorización da Comunidade de Montes para a continuidade do parque singular. E outra pregunta, a contestación das contestacións da señora concelleira, evidentemente a nós non nos importa nada da Comunidade de Montes que non a teña o funcionamiento e algo relacionado co Concello. Se non quero que interveña aí a señora secretaria que nos explique se temos que ter a información dun organismo externo como é unha Comunidade de Montes que afecta para a continuidade de algo que nos afecta a nós para os nosos ingresos do Concello. Por lo tanto, señora secretaria, se unha Comunidade de Montes temos unha relación, ou señor alcalde, perdón, ou señor alcalde, porque claro, entón, queremos saber se cando afecta un interés dunha comunidade con un interés público do Ayuntamiento, se temos por que saber o que se falou dese punto nesa asamblea con referente a eso, porque iso quere dicir que se a Comunidade de Montes di un no, non se podría seguir co expediente desa licitación. E a pregunta é, a día de hoxe, ten o Concello autorización para a continuidade do parque eólico, para seguir ca súa actividade? A ver, porque xa empezamos explicando isto no pleno anterior, volvimos ao seguinte. A ver, vou explicar a ver se entendemos. A Comunidade de Montes fixo unha asamblea xeral, donde se aprobou ali algo que hai que colocar un acta e firmar o presidente e o secretario. En esa acta hai uns condicionantes, pero esa acta ao Concello veu para analizarse, non está metida en ningún expediente aínda, porque a secretaria aínda non puido chegar aí. Entón, cando esa acta este metida no expediente, vostedes poderán consultala, mentras non, porque é un papel da Comunidade de Montes. Vale? Perfecto. Entón, en todo caso, se vostedes quixeran ter acceso a esa información como nesa reunión da Comunidade de Montes, terían que preguntarlle a eles cando se incorpore o expediente do parque eólico, entón despois vostedes, como membros da corporación, podrán acceder ao expediente. Desde que fecha se deixou de emitir datos en tempo real á rede do Parque Singular de Meda? Estaremos de tratar, hai que facer a consulta. Certo. Sancionaron o Concello por non estar en funcionamento o parque eólico? Ya daremos a resposta. En principio, non se sancionou, non hubo sanción a ese respecto, pero bueno, que recorda agora de memoria, eu creo que Hai que mirar a documentación, sabes? sí. Penso que non, pero logo comprobamos e lle contestamos con certeza. Firmou o Concello algún contrato coa empresa Covergin Solutions SL? O mesmo. Contamos e lle damos resposta. Non tiene máis, esta hora de outra índole. Cal é a nova xestión, cal é a nova fórmula da xestión da recollida do cartón? Contrato, licitación, facturación? Eso xa o preguntas. Estamos preguntando en pleno. Non se nos contestou. Preguntamos se sabe cal é... Temos copia de... Se vos contestou. No, sabe que se nos contestou. Voy a dicir o que le Pois contestou. veña, contestou. No, pero ahora voy a Por contestar. favor. Sí, porque... Por favor, diga. Claro, como lo vou dicir. Pero, Mire, con todos os solicitude puntos... de copia do contrato do servicio de recollida papel cartón. Presentación 11 de marzo de 2026 ao 23 de marzo de 2026. Número de expediente 2026/X9999/E000106. En resposta ás súas solicitudes, información tal,
Copia do expediente de todo o proceso tal, copia do novo contrato de servicio de recollida de papel cartón, respectivamente. Infórmaselle. A recollida e transporte do papel cartón no Concello de Padrón lévase en contrato dende o 15 de maio do 2018. Pois, vamos pedir copia, porque agora non se pode, que chamo a atención a compañera que aquí había que facer preguntas, pero tamén pode ser unha pregunta. Cal era a empresa, señora secretaria Copi, cal era a empresa que tiña o contrato o 14 de maio do 2018? Que caducou o 15, querémoslo do 14, do 18, de maio do 18. Vostede pregunta eso e vostede era o concelleiro Vale, responsable. pero podo perder un pouco a memoria do 18, agora vamos con 50 tacos e pérdese. Usted cando chega lá vai ir perdendo algo. Ojalá que non, pero bueno, o tempo pasa para todos. Seguramente o Pedro xa Vale, desde agora. por iso. Entón a pregunta exactamente como é? A pregunta é, cal é a fórmula da nova xestión da recollida do cartón? Pero a fórmula, que como a fórmula? Contrato, O convenio? contrato, a xestión que está levando a Se nova volve a empresa que é decir o que contrato. xa os contestamos e acabas de ti Non, pero que é un contrato menor, unha licitación. Pero a ver, claro. a ver. A ver. Pides unha pregunta esta semana. Se vos di que te dices o contrato e se vos di que non hai contrato do papel cartón, se vos contestou, que acabas de ler, que non hai contrato do papel cartón desde o non sei que de maio do 2018. Que máis? Pero a pregunta é concreta. Cal é a nova fórmula de xestión da recollida de cartón? Contesta. Xa está. Facturación, licitación, Xa está. voluntarios, altruistas. Explique. Nos preguntamos, estamos para fiscalizar a súa xestión. Explique. Señor Guillán, explica. está para fiscalizar, por lo que vexo, está para fiscalizar a nosa acción e a súa tamén. Efectivamente, sí. Pero conteste. ¿Sabe que pasa? A miña, claro, sei cadera. Sabe cadera? Eu sei que había un contrato menor. E cando non tiñamos unhas condicións. Estaba firmado diante de Secretaría. Por certo, vamos a pedir copia dese contrato. A ver, que é o que non volvemos a entender. O papel cartón non ten contrato desde maio do 2018. E logo, como se regía hasta ahora? Pois, vostede me dirá... Vostede me dirá que leva 3 anos aquí. Dígame vostede... Non, eu estou preguntando. Ora, o turno da pregunta é miña, a contestación é súa. Hai algo que ten que saber do regulamento, deste regulamento que está vixente e do que está por vir. E é que as preguntas, se non se Eu fixen a miña pregunta. Se non se presentan en tempo e en forma, non hai obrigación. Eu fixen a pregunta. E, dende logo, se me pide datos, Usted escúdese por aí. Teño outra pregunta. Espere que lle termine de argumentar. Se me pide datos, hai moito tempo que eu teño que consultar, pois evidentemente eu vou contestar. Outra pregunta. Quen pagou os novos colectores do cartón? O Concello ou a empresa que recolle o cartón? Parte deles foi unha subvención de Coemes e a outra parte pagou na Concello. Eso xa contestar con claridade. E a outra realidade. O resto é querer escurrir o muro, pero comigo non escurrir o Se vou muro. contestar Xa me largou o a muro e cando foi do parque eólico. E agora vai outra, pensada en ato. Mira, que lle vou a contestar agora. A mesma fórmula agora do papel cartón é a que houve do 2018-2023 que vostedes o xestionaron. A mesma. Perfecto, vamos mirar o custo. Pero isto... Esa é outra cousa. E as mellores. Vale, obvio, levo unha sorpresa. E as mellores. Parabéns para os ingresos do Concello. Ojalá usted me supere en boa xestión. E a felicitaría aquí, en público. Non lle vou superar, xa lle supero. Está clarísimo que xa lle supero. Non non se preocupe, os datos o dirán. Xa estamos vigilando, non se preocupe. Vamos a ter os datos. Outra pregunta. Para cando o funcionamento do Parque Singular de Meda? Para non perder os ingresos que estábamos ingresando no Concello. É algo que estamos, bueno, en este caso non é para a concelleira, sería para o Concello. É por alcalde do goberno. Xa lle digo que é interés do Concello mantelo, é un ámbito ben difícil, la verdade, este ámbito da
da xestión enerxética, pero, bueno, temos empresas que están facendo os estudios e que están facendo a valoración. A nosa intención é poder continuar con ese ingreso, pero temos que ver a viabilidade do proxecto. Entón, lle digo, é especialmente difícil ese ámbito, non é un contrato, imagínese, como calquer outro de servicios do Concello, e non é habitual que un Concello teña un parque eólico singular, e de eso se ve que este foi o primeiro en entrar en funcionamento. Hai un extrato. Non, digo, este foi o primeiro en entrar en funcionamento, houve poucos, e foi o primeiro que venceu. Entón, os concellos que teñen parques eólicos singulares están agora comezando a enfrentarse a este problema e non temos medios suficientes nin capacidade para xestionar. Entón, está nos sendo difícil, non xa yo detallo. Solicitou o Concello a repotenciación do parque singular, porque é un paso previo para É algo que a valoramos, se non solicitan a repotenciación, non funciona. é que a cuestión é, Eso é algo que se paso previo o Concello. Eso é unha cuestión que está sobre a mesa como unha posibilidade, que sería, pues, imagínese, retirar os dous aerogeneradores, sustituirlos por un solo máis potente. Habría que aumentar a potencia que nos permite invocar a rede. Solicitar a repotenciación, para 2 para 1, senón... Sabe o que pasa? Que nos movemos nunhas cuantías tan enormes que ao mellor debería asumir o Concello e tal, que é difícil de repente dispoñer de tantos cartos para levarlo a cabo. Entón ten que ser a través de outra empresa. É visual, acaba de decir aí a señora Concejal que nos supera a gestión. Aí non hai espacio, se lle ve aí a gestión que lle recaba a ela rápidamente. A gestión de residuos. Iso iremos Os datos son dirán. Eu creo que evidentemente creo que esta administración supera efectivamente. Obviamente que en beneficio dos ciudadanos de Padrón, todo que sea ben, adiante. Teñen algunha Dudo, pero bueno, os datos cantarán. Teñen algunha outra cuestión que queiran preguntar? Moi ben, pois non habendo máis puntos incluídos na melodía, levantase.